coller ese camiño. O caso das que foron nenas e hoxe se din homes trans, que son maioría, estatísticamente está aí. Que pasa coa testosterona? Por exemplo, nos Sergas, que se usa un medicamento que é o Testex, o que sexa, Testex, que hai a segunda denominación, hai varias e hai dose e tal, testosterona. O punto 2 do prospecto deste medicamento di que non se pode usar en mulleres, que ningunha muller debería usalo. Biolóxicamente son mulleres. Isto é que é así, é que non podemos dicir, non, é que é case un pensamento máxico. Non, é que xa cando naciu xa era un neno. Non, a ver, biolóxicamente é unha muller. Imos administrar un fármaco que de entrada está contraindicado para as mulleres, que ademais, como é para homes, tampouco se investigou con ele en mulleres. A min isto paréceme moi grave. Paréceme moi grave. Que provoca a testosterona nese corpo biolóxicamente feminino? Provoca, na maioría dos casos, por exemplo, a retirada da menstruación. Pero non a retirada da menstruación por calquera cousa, senón por un desequilibrio hormonal moi grande. Baixa o estróxeno, isto é moi similar á menopausa. Non hai investigacións de que pasa nestes corpos ao administrar este tratamento. Mais sí que hai moitísimas do que pasa nos corpos das mulleres cando, na menopausa, cando o estróxeno disminúe. Problemas do chan pélvico, problemas xenitourinarios, incontinencias, atrofiase a vaxina, aquela. Nos isto sí que o sabemos. Hai tamén bastante investigación sobre o que pasa nas mulleres deportistas que usan testosterona, que usan cantidades máis baixas que as se usan nas persoas trans, e sabemos que tamén aparecen estes problemas de chan pélvico, estes problemas menstruais, alteracións menstruais, daquela. Con isto xa ten que servir para dicir, non pode ser a opción fácil, a opción onde chega mañá e di eu son un home trans e quero comezar o meu proceso de hormonación. Claro, por suposto, imos empezar, porque isto é o que precisa a persoa, porque nós non podemos dicirlle que non, estamos falando de adolescentes, sabes? Que lle estamos atribuindo a persoas adolescentes a capacidade de tomar decisións deste calibre. E isto, a min parece unha neglixencia. Cando a unha crianza e a adolescencia, podemos dicir que crianzas son. Nós lle atribuímos a capacidade de tomar decisións que non está, ou seja, a persoa non está madura para anticiparse ao que é, por exemplo, a retirada da menstruación, con todo o que implica. Eu creo que estamos caendo nun trato neglixente, nun trato que desprotexe a infancia. Eu vexo así. Non podemos atribuirlle a esta rapazada. E cando deciden as familias, antes dos 16, pois, ao mellor eu, como nai ou pai, teño que dicir, a ver, eu podo tomar decisións sobre a vida adulta do meu fillo ou da miña filla que condicionan totalmente a súa vida adulta, como, por exemplo, non ter
unha vida sexual plena. En moitísimos casos, na maioría deles, vai haber, por exemplo, anorgasmia. En homes e mulleres. Non vai haber, por exemplo, un desenvolvemento completo dos xenitais. Isto é así. Porque isto é, na adolescencia, o crecemento do ser humano tamén implica o desenvolvemento xenital. Isto, por exemplo, cando se bloquea a puberdade, imos bloquear ese crecemento. Eu podo decidir, ou seja, está correcto que nais e pais decidan sobre a vida sexual que terá o seu fillo ou filla na vida adulta? Pois hai familias que se negan a asinar isto, porque lles parece, ou seja, unha decisión, sabes, é dicir, bueno, pois estas familias acúsase de transfobia e de maltrato, e a lei trans recolle que isto é maltrato e que se poderá, por exemplo, limitar a patria potestade desta nai ou deste pai, nomear un titor que acompañe a crianza na súa transición. Isto é de tolos. Isto é de tolos. Porque aquí daquela estamos dicindo que xa ou ben está decidindo unha crianza ou ben está decidindo o persoal médico, por exemplo, que decida, pois non, esta familia como non apoian, porque se di hai que apoiar as fillas e os fillos. Apoiar as fillas e os fillos non é dicirlles que sí a todo. Apoiar as fillas e os fillos a veces é dicir que non. A veces é dicirlles non, tes que esperar, tes que medrar, tes que madurar, e non é o momento de tomar certas decisións. Eu poño un exemplo moi claro. Cando con 16 anos, de repente chega un neno e di, mira, eu paso de estudar, estou farto, levo, vamos, con 4 meses metestesme nunha escola infantil, eu estou, quero traballar. Xa acabei, teño a ESO, 16 anos, podo traballar e vou traballar. E ao mellor as familias dinlle, non vas traballar. Non vas traballar, vaste matricular en bacharelato e vai tindo, porque o vas pensar máis adiante. A sociedade nunca che dirá que esta familia non está apoiando o seu fillo. Nin que son opresores maltratadores porque non lle deixan desenvolverse en liberdade ca súa decisión de que agora quero traballar. Que isto está pasando precisamente con algo que non ten volta atrás, porque aínda ao malo vai traballar e ao mellor, que isto tamén sempre se fixo, sempre pasou, o ano está farto ou farta de traballar e di, mira, que eu iba de boa gana a facer bacharelato, aínda pode ir. Pero agora estamos falando de que te empeces a, pois iso, un tratamento no que, chegado un punto, non vai haber volta atrás. Onde moitos dos efectos son irreversibles. Vale, algúns poderánse revertir, outros non. Por exemplo, cando administramos testosterona, engrosa a corda e muda a voz, isto non ten volta atrás. Isto non... despois hai unha ciruxía, claro, a ver, si hai unha ciruxía, pero é que non... Temos que anticiparnos. Ou a caída do cabelo. Que mellor xa leva uns anos recibindo testosterona, pois por xenética, na familia quedan todos calvos, comeza a caer o cabelo, isto tampouco xa non ten volta atrás. Si, poden nacer 4 pelos, pero ti aquí xa fixeches algo no teu corpo que
Ela, e as familias que non queren isto, son maltratadoras, non respetan a liberdade do seu fillo ou da súa filla, pero quen obriga a matricularse no bacharelato, isto non son maltratadoras. Bueno, pois vamos poñelo aí, porque é de tolos. É de tolos que non poidamos ver isto. É que a familia que fai esperar o seu fillo ou a súa filla por calquera decisión, pois está acompañando, está apoiando a súa filla ou o seu fillo no seu desenvolvemento, en chegar a unha madurez, onde tomes decisións pois desde outro punto. É dicir que non, porque toman, porque agora son máis a rapazada é máis aberta de mente agora. Vale, paréceme ben. E isto, como a todo na vida, ten unha cara boa e unha cara mala. Toman decisións moi meditadas. Mira, isto eu non lle compro a ninguén. Na adolescencia non se toman boas decisións. Ou si. Pero a adolescencia é unha época de desenvolvemento como humano, onde ti pasas desa infancia, non tes que pasar á vida adulta, e aí son persoas volubles, son persoas moi impulsivas, calquera que conviva con adolescentes sabe, parecelles que o saben todo, aquelo que queren, quéreno con toda a ansia, que agora gustalle o reggaetón e quere tatuar o nome do seu cantante favorito de reggaetón. E cree que a min isto vaime gustar toda a vida. Isto velo nos amores da adolescencia, Dios mío, é que nunca máis vou encontrar, nunca máis vou querer así. Case con todo. Aquela non fai sentido deixarlles tomar decisións médicas que marcan o resto da súa vida, que a veces non van ser reversibles, e que sí, que se poden arrepentir, porque é que parece que dicir que se pode arrepentir isto é que se pode arrepentir. A persoa pódese arrepentir, aínda que despois queira seguir rachando co xénero, e non vai a ser, por exemplo, unha rapaza que vai a poñer un vestido e un pantalón push-up, levar o cabelo ata a cintura, maquillarse e poñer pestanas postizas, que o mellor non vai ser esa persoa, vai seguir rachando co xénero, pero desta outra parte sí que se pode arrepentir. Pois porque sí, porque despois dirá, bueno, pois é que eu agora dependo deste medicamento que eu non tiña por qué, que máis me daba? Que eu podía estar ben. Isto pode pasar. Non, dis isto é transfobia, mira, perdona, non? E podes arrepentir